Derrapa e Cae é unha multinacional plurisectorial que aspira a controlar o mundo económico e empresarial para abafar a industria do motor. Derrapa e Cae ofrece un novo estilo de vida. Derrapa e Cae, un lugar tranquilo alonxado do centro da cidade onde ningunha moto poderá molestar. Derrapa e Cae, o seu soño máis precenteiro, un soño ao seu alcance. Derrapa e Cae. Juan Flórez 27, A Coruña.